para poder abordar toda o eido o motivo de traballo, estudo desta comisión que é a discapacidade que, como vostede mesmo tamén acaba de expoñer, un eido que abrangue pois múltiples campos. En canto a accesibilidade universal, é fundamental o que dixo de non só ter en conta a accesibilidade física, senón todas esas barreiras que poidan aínda existir. Nos, o que propuxemos é que Xunta e FEGAMP colaboren activamente nesa meta que aínda falta en tantos concellos, porque claro, os concellos, sobre todo os pequenos, non teñen ás veces a capacidade técnica e de financiamento de poder levar a cabo todas estas actuacións. Logo, en canto a problemas, íalle preguntar, pero xa me he respuesto unha exposición, porque é evidente que o do financiamento é esencial e nos, por suposto, concordamos en ter en conta a dispersión demográfica e o avellentamento no financiamento dos concellos, cambiar o modelo de financiamento e tamén pois esa necesaria compensación que o Estado ten que facer do que deixou de aportar por dependencia en relación ao que tiña que ter feito tendo en conta a lei. Logo, en canto ao servizo donde axuda no fogar, pois estamos de acordo en que é fundamental ampliar os fondos da Xunta. O servizo máis demandado pode aínda desenvolverse máis, hai xente que precisa máis horas, esa é unha realidade, igual que moitas veces os concellos se topan con que non poden prestar todas as horas nin poden atendelas no momento en que se conceden, por o que acaba de dicir de problemas de financiamento. Pero aquí tamén queríamos facer unha aposta ou proposta por ver como podemos garantir un mínimo de igualdade, digamos, na prestación deste servizo en todos os concellos, porque hai moita disparidade tanto de remuneración das profesionais, de organización do servizo, mesmo de como os propios servizos municipais pois inspeccionan ou coordinan o servizo. Neste momento hai unha folga enchantada por unha privatización que se vai a cometer no servizo de axuda no fogar, pero que por detrás, pois por o que temos analizado coas traballadoras, hai unha mala organización do servicio, precarias condicións laborais que incluen a non compensación deses desplazamentos que a veces son tremendos, non? Que hai traballadoras pois que non lles o tempo que lles deixan para desplazar ou que lles tasan para desplazarse dun lugar a outro en determinados concellos, é evidente que é insuficiente, que 10 minutos non podes ir de unha parroquia a outra por determinadas carreteras. Entón, pois, eu creo que é preciso un compromiso, un gran acordo que garanta unha mínima calidade nese servizo e unhas condicións laborais dignas, porque hai, sobre todo, son mulleres que traballan no SAF que, pois, que están totalmente explotadas. E neste caso, bueno, aproveitamos para mandar ese apoio ás traballadoras do SAF de Chantada coas que nos reunimos. Logo, esencial o tema dos coidadores e coidadoras, porque cada vez eu vivo nun concello onde agora menos, pero case a metade da poboación ten máis de 65 anos. Case a metade da poboación coida de outras persoas, entre a infancia, a pouca infancia que hai, e as persoas maiores, iso final redunda en trastornos tamén, como dixo, de saúde para as propias persoas coidadores. Nos cremos que se aposta polos respiros familiares pois ten que ser algo que a FEGAM lle reclame a Xunta, porque é esencial, senón pois que ao final se atopan son os concellos con todas estas problemáticas. E logo tamén, en canto a burocratización, nos, con todos os equipos de servizos sociais que temos falado de concellos, nos din que case hai meses que pasan máis tempo facendo tarefas burocráticas que traballo social. Incluso fais botando horas extra, cando, sobre todo antes, coa risga. Agora temos que volver a testar a ver como está esa situación, pero que era tremendo, que mesmo tiñan que, sí, pois que mesmo tiñan non horas extras, sino horas fora de horario para poder sacar adiante determinadas cuestións. E tamén pois queríalle preguntar como afecta a tardanza nas valoracións de discapacidade e dependencia nos propios servizos sociais municipais, que moitas veces son quenlles axudan as persoas usuarias a solicitar esas valoracións. E tamén, se en canto a lei de contratos, a FEGAM vai impulsar algunha proposta de modificación desa lei. Gracias, señora Vázquez Verao. Grupo do BNG, señora Prado.